Esta é a nova e verdadeira imaxe da Inmaculada que gardou durante séculos a igrexa de Santa María de Vermún, en Chantada. A súa historia máis recente ven marcada por unha coidadosa e ansiada restauración da man dunha campaña de crowdfunding impulsada pola empresa Máis que Románico e co beneplácito de veciños como Esther, que coida este templo. Para ela, o regreso da talla no día de hoxe, despois dos traballos de recuperación, significa algo moi especial. Moitísima alegría, moita. Contanos por qué, que significa para vos esta talla? Pois maravillosa, que quedou moi ben, que estamos moi contentos, eu por o menos. Erades conscientes de que tiña un valor importante? Sí, eu sí, porque a mí xa mo habían dito que tuvera cuidado con esta santa, porque esta santa tiña moito valor. Que santa é esta? Pois é Inmaculada. E é a que se lle ten devoción nesta igrexa, non? Pois hasta este momento non, era a Santa María de Vermún, pero logo agora pois tirano as dúas, por igual. Máis que Románico é unha pequena iniciativa empresarial dedicada a rutas turísticas que centra boa parte dos seus acompañamentos no románico da Ribeira Sacra, pero tamén na súa protección. Esta curiosa obra de arte foi descuberta por este colectivo cando incluiu o Templo de Vermún nos seus roteiros polo románico. Viñamos a menudo, xa reparáramos na imaxe, na talla, que era preciosa, que estaba moi descuidada, que estaba moi repintada, que sufrira así bastante, non, ao longo do tempo. E, e concretamente un día cunhos clientes que son así bastante especiais, unha xente de Vigo que, pois é clienta nosa e sole visitar moito a zona de Ribeira Sacra, pois decíamos, non, da necesidade que habería o mellor de facer algo, non, inda que fose pouco para recuperala. E, pois falábamos de que sería interesante un crowdfunding a través dos clientes, non? Para, de alguna maneira, desviar parte das nosas ganancias, dos nosos beneficios, pois para tamén devolver algo, non? E cerrar un pouco o círculo. A colaboración de Álex Pazó, admirador do románico, foi moi importante. O traballo de recuperación foi cousa de Marina Fernández, restauradora chantadina. Se ofreceu a facernos un presuposto, a levar a cabo pois todas as dilixencias, os protocolos que fan falta, de permisos, etcétera. E ao final, pois xa está o resultado, a talla restaurada. Que investimento tivo esta restauración? Pois en torno a 1.000 euros. Foi un investimento bastante sinxelo, pero precisamente queremos facer fincapé neso, non? Que a veces pois micro mecenazgos ou obras moi pequeniñas pois poden servir para moito, non? Que neste caso trátase de poñer en valor a igrexa, o románico, o rural, a zona e, por suposto, a imaxe. O claro valor artístico e histórico desta chamativa talla vai continuar sendo analizado. Unhas vestimentas peculiares que dotarán de información histórica e unhas características que ven agora a luz despois da recuperación da estrutura, a minimización dos danos causados polos insectos e a retirada de engadidos e repintados que ocultaban a súa esencia. A unha talla que, por outra parte, xa, tanto desde Patrimonio da Xunta como no Obispado, señalaron que realmente é unha talla importante. E pódese datar máis ou menos xa? É unha obra renacentista, é unha Inmaculada, e, a vestimenta aquí é a que nos vai dar seguramente máis detalles e nos vai poder precisar máis na cronoloxía. Estaríamos falando, probablemente, de finais do século XVI, pero, é moito aventurar. Que estas obras formen parte do patrimonio local e veciñal é unha das finalidades destas pequenas accións que se poderían repetir en decenas de templos que as albergan baixo as paredes e baixo a camuflaxe de repintados e o deterioro temporal. Xa vos podemos adiantar que xa timos en mente, non, outra acción, non, que esa vai ser a nosa política de empresa, como Máis que Románico, como empresa, agora fixemos isto. A próxima idea que temos é conseguir unha vitrina para outra imaxe, tamén románica, que non ten vitrina, que está desprotexida, e a que teñen as Bernardas en Pantón. Trátase dunha imaxe de Santa María que os expertos ven en certo modo desprotexida e que será obxecto dunha iniciativa similar. Hai moitas persoas que teñen inquedanza por este patrimonio esquecido nas pequenas igrexas parroquiais. Os primeiros deles son os veciños, que neste caso empurraron para que se tomara man desta riqueza. Esta igrexa, recibe bastantes visitas, non? Moitas, sí, moitas. E tedes oficios tamén? Sí. Habitualmente ou...? Cada 15 días, porque somos moi pouquiños veciños, pero sí.
E agora que queredes facer? Como queredes coidar e resgardar esta talla? Pois o mellor posible. Eu non sei como podemos facer, pero eu quería, así. Podo decir... Se puderamos poñer alarma, por si. Para mí sería por se non tiría eu que levala para a miña casa. Na miña casa, o mellor, tampouco está guardada. Pois hai que buscar aí unha alternativa e axudas. Exactamente, eso queremos. E para iso compre, ademais, unha axeitada sinalización que facilite ao visitante a chegada a lugares como Santa María de Vermún.